como se fragua a eliminación dunha zona da cidade, non? O sea, como se consigue que eliminar unha zona da cidade sexa aceptable de alguna maneira pola cidadanía ou cando menos non xenere unha oposición clara, como puido xenerar nun momento determinado a demolición do asilo de Adelaida Muro, non? Que sí que tivo máis contestación popular. Pero, sin embargo, no caso do Papagayo, con toda a riqueza que supoñía, non houbo esa oposición popular, non? Entón, bueno, eu creo que estaría ben que nos preguntáramos por qué, porque, bueno, como se xeneran as circunstancias para que eso sexa asumible pola cidade, non? Eu teño as Sí, miñas ideas, pero, bueno, me gustaría saber as túas. non, vamos a ver, eu, con respecto a eso, claro, seguramente non sabemos ou se conta moi ben porque no que se centra pola data das imaxes na exposición, céntrase moito en precisamente todo o proceso de degradación que tivo que ver coa década dos 80, non? Relativa. Entón, claro, foi, digamos, ese proceso de degradación o que fabricou o consentimento, non? Para que na contorna houvese unha opinión xeralizada que, bueno, que o barrio, ou que houvese un consentimento xeralizado, perdón, a desaparición do barrio, non? Bueno, a min me parece que habría que marcar como dúas épocas, porque na exposición hai dúas, se manexan como casi dous momentos do Papagayo. Por unha banda, unha evocación romántica, non? Do Papagayo a partir de textos, bueno, de varios textos que acompañan a exposición e despois a demostración da realidade, que é unha realidade, bueno, que unha realidade materialmente precaria e difícil, non? Entón, claro, a mí me parece bueno, que teríamos que tentar un pouco entender en que momento se produce esa división, non? Entre unha cronoloxía do Papagayo, non? Vamos, ou unha parte do Papagayo que vemos na entrada da exposición reivindicada, non? E despois un Papagayo no que todo o mundo non só mira, ou mellor, algúns miran para outro lado, pero a maioría da xente, a maioría social desta cidade aplaude a súa desaparición, non? Que pasa entre un e outro. Despois, un terceiro aspecto que é o propio motivo da exposición, non? Que é por que, digamos, que desperta por que desperta tanto interese o pasado destruído do Papagayo, non? Eso me parece que é unha cuestión moi interesante, porque nós sabemos, e seguramente os fotógrafos da exposición que teñen recollido moitas transformacións urbanas predadoras das pasadas décadas da cidade, saben que o Papagayo é un máis dos moitísimos barrios da cidade que foron completamente borrados para o crecemento, para dar lugar ou para abrirnos ao crecemento urbano. Todas eses barrios que tiñan ademais unha memoria, unha pegada moi intensa, todos eses desapareceron. E o peor é que a día de hoxe a maioría non somos nin conscientes de que existían, non? Entón, que é o que sucede? Que fai o Papagayo especial e diferente a eles, e moitos de nós, a día de hoxe, estemos preguntándonos sobre o seu pasado, non? E, ademais, pasado o tempo xa que foi dende a súa desaparición. E a mí me parece que a clave ou a resposta está en que o Papagayo era un espacio público. Non era un barrio, era un espacio público. E entón, eso ten para min dúas lecturas, ou dous posibles xeitos de abordarlo, non? Dos posibles encares. Que, en primeiro lugar, o espacio público na súa acepción máis inmediata, non? Claro, aquí todo o barrio, incluídos inmobles, non? Era un barrio no que o espacio público se estendía máis alá do que marca a norma na nosa cidade, unha cidade que nós coñecemos, non? O espacio público pois son as vías, as prazas, non? Os espacios de titularidade pública e as plantas baixas, non? Outro tipo de espacios con actividade comercial, non? Claro,
había inmobles que todos eles do Papagayo eran completamente, eran espacios públicos, non? E incluso as mesmas condicións físicas de convivencia no Papagayo, que era unha densidade, pero non calquera densidade, era unha densidade de enxambre, non? Donde os canellóns tiñan tamaño e uso e actividade que se desenvolvía as propias do corredor dunha vivenda, non? Ou de patio de corrala, non? Bueno, era un lugar no que o uso, en canto ao que artella a cidade que nos herdamos, que é unha cidade baseada na dicotomía público-privado, non? Era un barrio no que se subvertían todas esas condicións de división público-privado. É un barrio que se usa e se vive rachando divisións, non? Entre o residente, entre a persoa residente e a persoa visitante, non? Entre o espacio territorializado que é de un barrio e o barrio anónimo, que é un entrecruzamento aberto ao paso de calquera, non? Rachabas conceptualizacións ou as divisións entre o lugar da vivenda e o lugar de traballo, non? Entre precisamente o que é un espacio de produción e un espacio de reproducción, non? É dicir, unha auténtico posta en desorde, non? do que son os grupos domésticos, non? E entón, despois, aparece a segunda acepción do espacio público, non? É un espacio público o Papagayo porque é un espacio literario, non? E me refiro que o Papagayo é un lugar mental que toda a xente de Coruña coñecía, non? Ainda que non o tivese pisado, non? Que ata, por lo menos ata a súa destrucción, non? Que toda a xente, porque era un espacio mental, era un espacio que ubicaba, digamos, a nosa ordenación mental, as nosas coordenadas de urbanidade mental, non? A nosa condición de cidadanía, é dicir, con atributos moi variables segundo a persoa. Podía ser, por exemplo, para algúns, un lugar mental que era un espacio público que mentalmente ou literariamente, non, era unha zona franca da liberdade, non? Ou un fogar de acollida, non? Para outra xente era un lugar pois tenebroso ou temible, non? Unha especie de pozo dos pecados, non? Pero todo o mundo tiña unha idea do que era o Papagayo, tiña un relato do que era o Papagayo, non? Pero tamén esa condición de que o Papagayo é un espacio, ou que digo que é un espacio público porque é un relato literario, tamén sucede no que máis coloquialmente entendemos como literatura, non? Pola literatura en sí, non? Como ese tipo de producións culturais, non? Que en certo modo teñen unha capacidade, non? Para, bueno, para intervir socialmente, non? Na nosa comprensión do mundo, é dicir, de como imaginamos e como vemos o mundo. A min me chama moitísimo a atención o xesto, non? Ou esa imaxe que me parece que está extraordinariamente, o sea, me parece que está posta con unha carga de contido tremenda na porta na entrada da exposición, non? Que é a foto enmarcada coa entrega da placa da Rúa Papagayo a Camilo José Cela nun acto por parte de Liaño Flores. Eu me gustaría, se non te importa, poñer agora unha imaxe, non? Porque me gustaría un momentiño reflexionar, non? Sobre iso, non? Entón, estará unha imaxe do barrio antes da súa desaparición, non? Este é o estado que amosa antes de pasar a demolelo, pero quero ir a esta imaxe, non? Entón, bueno, para min moi interesante, porque, bueno, esta placa, como ben sabedes, é unha placa que entrega o alcalde Liaño Flores, non? O día da inauguración da rolda Camilo José Cela, non? Co nome unha comida con homenaxeado, que é o 25 de agosto do 76. Me interesa moito a data, 1976, non? E, claro, algo, entre outras cousas, entre moitas cousas, caracterizan os anos do mandato de Liaño Flores foi ter como unha especie de un sentido, un olfato moi dado para a presencia e para o marketing, non? En canto ás accións da súa alcaldía. E a mí me chama moitísimo a atención, non? Que querían transmitir con esa imaxe, con ese acto, con ese xesto, non? Porque, en certo modo, lle está entregando a placa
a Camilo José Cela, é dicir, fai que o escritor pase a ser o titular da rúa, o dono da rúa. En certo modo, e agora veremos por qué, ou me interesa amosarte ou explicarte a miña opinión de por qué, non? É que coa entrega da placa fai que a memoria, lle entrega a memoria do papagayo, e fai que a memoria do papagayo, ao facer a cela titular da rúa, non, queda circunscrita ao que el ten escrito. El me dá a impresión de que Liaño con este xesto está dicindo este o papagayo leva. Ben, porque que é para mí o que lle entrega? Unha placa de rúa. Se sabemos o que se estaba barallando nos despachos municipais nese mesmo momento, eu diría que o que lle entrega a cela non é unha placa de rúa, senón unha placa fúnebre. É dicir, que intencións tiña o Concello co papagayo? O 26 de agosto de 1975, é dicir, exactamente un ano antes, non, da entrega da placa a cela, non, o que fai o Concello é aprobar este plan especial de reforma interior da Rúa Panadeiras e a súa contorna. O plan comporta a súa eliminación integral, non? E como se fai a súa eliminación? Bueno, pois o que se fai é un proceso de especulación inmobiliaria e como moitas veces cando se intervén no interior da cidade, o que se fai é, bueno, pois un proceso de transferencia moi sinxela do que é edificabilidade, non? É dicir, todo o que estaba construído aquí no barrio o intercambiamos por unha edificación, digamos, con aspecto de torre, non? Que, bueno, tal e como marca aquí, tiña 9 andares de altura. É dicir, estamos falando dun edificio de 25 metros de alto. Afortunadamente, este plan, non? É un plan que, eso, como ben dicimos, se aproba no ano 75, é dicir, se aproba no mesmo mandato por parte da mesma corporación que lle vai entregar esa placa romántica a cela, non? Pero que tamén coincide xusto no inicio da transición e un momento no que o tecido veciñal estaba moi organizado e moi activo políticamente, igual que os colexios profesionais. E entón, este é un plan que despois quedará, digamos, será detido e anulado na primeira corporación democrática presidida por Domingos Merino no ano 79, non? Pero, bueno, isto eu non o sei, pero xa, e perdona porque estaba estendéndome demasiado na miña resposta, pero, bueno, me gustaría saber o teu parecer, porque, bueno, isto despois é un plan que se anula, pero non ves, me dá a impresión de que na planta ten algún parecido sospeitoso con Claro. algo que veu despois, non? A ver, eu creo que estas imaxes que ensinas e que contas son absolutamente clave, non? Coñecelas porque demostran que dende os poderes públicos hai unha premeditación clara, vale, para o que finalmente sucede no papagayo. E eu creo que compartir isto coa xente é moi importante porque pode chegar a parecer que o que sucede é casual, non? É froito, pois, do paso do tempo ou de decisións naturales, e non o é. Quero dicir que hai unha premeditación clara dende os poderes públicos, incluso en corporacións distintas, efectivamente, que teñen paróns cando chegan outras máis progresistas, como pode ser a de Domingos Merino, pero o que finalmente executa Losada como concelleiro, non? Vázquez como alcalde, ben definido por decisións tomadas previamente e por afán urbanístico e búsqueda de plusvalías tomadas previamente neste caso na corporación de Liaño, non? Entón, é un proceso que se consiga que sexa socialmente aceptable. E volvemos á pregunta inicial, non? De como se consigue que unha cidade poda permitir, admitir, aprobar que se elimine unha parte tremendamente rica desa cidade. Pois por decisións dos poderes públicos, non? Claramente. E por un proceso de xentrificación de libro.
cando nin sequera se utilizaba o concepto de xentrificación como tal, non? Bueno, pois o que hai é un afán de sacar efectivamente rendemento económico desa zona, dunha zona moi golosa da cidade, e que ademais se sabe que é unha zona débil, porque efectivamente é fácil estigmatizala, vale? E aproveitar a marginalidade que nela reside para conseguir que se degrade e que a cidadanía entenda que é desexable higienizar esa zona, porque, por desgracia, a Coruña pecou de eso tradicionalmente nas últimas décadas, e falabas ti de que hai máis exemplos. Bueno, na Coruña, por desgracia, bueno, a propia cidadanía asumiu sempre que os poderes públicos ocultaran a marginalidade, vale? E a esconderan, incluso a invisibilizaran. Te estou falando do caso dos asentamentos precarios, non? Por poñer un exemplo. E a expulsión do centro da cidade, pois da xente pois vulnerable, sen recursos e demais, a zonas periféricas, como pode ser o Portiño, como pode ser Penamoa, que despois volveu a ser desmantelada unha vez máis. Entón, bueno, eu creo que unha mostra de como esta cidade foi asumindo sempre que a marginalidade debía de sair, non? Das zonas máis centrais. E iso é o que se aproveita de alguma maneira por parte dos poderes públicos pois para facer caixa e favorecer a especulación nesa zona da cidade, pois permitindo que esa zona se deteriore cada vez máis, incluso con incendios, bueno, pois sin intervir absolutamente nesa zona, nin comunitariamente, nin desde o punto de vista arquitectónico ou urbanístico, hasta que efectivamente pois é asumible que esa zona pois sexa pasto das excavadoras e non solo, non? Pois eso, xenerando o maior parking non comercial de España, non? No seu momento, Sí, en porque vertical. é que é tremendo, digamos, casi se lle pode ver precisamente na exposición, lembrando ou revisando imaxes que facía moitísimo que non veía daquela excavación do parking, non? Lembraba, bueno, parecía sorprendente e tiña me veían na cabeza dúas ideas, non? Seguramente, claro, pola impresión de volver a ver a imaxe bastante fortes, non? Unha primeira é como no Papagayo, digamos, o tema de expulsar, non? De expulsar a certa memoria, non? Es que nin ata o que as persoas temos en última instancia para a pegada, non? Cando falamos de pegada, primeiro que pensamos en pegada é no solo, non? É dicir, o soporte, o fiable, o estable, o máis estable que podemos imaginar que o solo, non? Ata se lle usurpa ao campanario, perdón, ao papagayo, non? Se lle deixa sen solo e se elimina como con saña, non? E despois, nesas imaxes aéreas, me chamaba moitísimo atención ao de ver a enorme cantidade de enerxía, e falo casi en términos de kilojulios, porque é unha sensación moi material, moi física, que é capaz de desplazar, non? Polo burato que foron capaces de facer o capital inmobiliario. E iso se veía moi ben nas fotos, porque de repente a cidade que vivimos, a cidade que é o noso escenario, que é o abeiro das nosas vidas, e o lugar das nosas vidas, era un xoguete. O sea, a vista, a impresión que daban os edificios parecían de xoguete, non? Cando ti veías aquel foxo, estaba todo como xibarizado, non? Como reducido ao mínimo. E é unha imaxe que a mí me parece que é un xeito moi, unha enorme riqueza fotográfica, non? No sentido do poder que ten a fotografía, non? Estaba expresando moi claramente un balance de enerxías, non? Entre o que é o ritmo miúdo noso de formiguiñas da cidade e as toneladas de terra que é capaz de mover determinadas enerxías e ao poñelos no mesmo plano dá unha medida do calibre da enerxía que ten, non? Sí. Eu quería comentar e por intentar pechar tamén, non? Porque, bueno, podemos estar aquí horas falando sobre a cuestión e por volver ao concepto co que comenzaches, non? De que Papagayo era o espacio público. Intentar pechar en clave positiva da lección que podemos sacar do que sucedeu no Papagayo, non? E a destrucción en negativo do Papagayo é que efectivamente o que se xenerou no Papagayo foi un simulacro
non? Unha pantomima do espacio público, e quero que a xente reflexione sobre que o espacio que hai no interior, que recrea de alguna vez, unha vez que se fixe un burato enorme que desapareceu a materia, non, a realidade, o que fan é recrear a través dunha pantomima de novo pois a traza das rúas, o espacio interior, non, intentando recrear un espacio público que é de uso casi privativo, non? Que eso ten que facernos reflexionar sobre o erro que eso supón e que non se pode repetir, no sentido de que a diversidade que hai agora nese espacio é moito menor e a riqueza é moito menor da que podía haber inicialmente, non? E os cruces e a vida e o patrimonio e a memoria é moito menor, non? Cando ahora o que tes é un espacio público que está servindo a unha grande superficie comercial que nin sequera funciona de maneira correcta, non? E a unhas vivendas de luxo. Quer dizer que eu creo que é importante que a xente compare cal é o resultado para a cidade do que había e do que hai, non? E de como o que era real e era rico se transforma nunha pantomima que é inerte prácticamente, non? E que eu creo que temos que aprender de eso para non repetilo, non, de alguma maneira. En procesos que están por vir, como pode ser o tema do porto, non? O tema dos peirados interiores da cidade, por poñer un exemplo, non? Sí. E despois hai, efectivamente, non para ser breve, me parece que xa explicaches magníficamente, ou xa diches unha medida da importancia, non? De que o pasado non é só unha cuestión de, digamos, as pegadas non é unha cuestión de erudición, senón que é algo que necesitamos como referencia e que a súa simulación non é máis que eso, non é unha simulación e antes ou despois se nota. E antes ou despois te decatas da súa esterilidade. Non? E entón, eu non teño, digamos, para forrar, non quero engadir nada sobre a túa idea, non? Pero despois completar outra cousa do outro papagaio. É dicir, me interesa de iniciativas como esta exposición o poder que agora como fantasma, como espectro, non? Ten o papagaio porque é un feito literario. É un feito literario. E están, evidentemente, claro, que as imaxes falan dunha época e só temos imaxes dunha época que, bueno, que era unha época, insisto, moi difícil e moi dura, non? E bueno, e non quero facer romanticismo costumista das épocas anteriores, non? Pero sí que é certo, e me gustaría salientar isto ou ver en que modo nos pode funcionar como referencia, non? Entendelo como o papagaio foi un espacio de liberdade durante moito tempo. E máis, incluso en canto algunha persoa que chega a parecer que ainda sobrevive nos anos da exposición, non? Era un espacio de liberdade para a súa diversidade intrínseca bastante importante. Non? Entón, como o papagaio agora opera como un espectro, é dicir, pode ser moitas cousas que nós queramos que sexa a partir da súa memoria, a partir de como, de que pode suceder ou a importancia que son a localización ou a existencia de certas zonas francas en momentos de hipercontrol, situacións de hipercontrol. Porque iso tamén sucede agora no urbanismo. E evidentemente temos compañeiros nesta cidade que teñen traballado e investigado bastante ao respecto, non? Sempre, digamos, a nós e nós que estamos no campo do urbanismo, temos unha serie de limitacións, porque o urbanismo só sabe proxectar o día, non? Só sabe proxectar o institucionalizado, o legal, non? Para entendernos, o lícito, non? Pero non somos capaces de recoñecer todas esas cousas que a cidade precisa e que non sabemos darlle lugar, non? O que moita xente, o que algúns amigos reclaman como o tema da importancia ou da existencia dos descampados na cidade, non? Pero tamén a importancia de que a cidade dun xeito ou outro poda recoñecer ou poda ter espacios que se encarguen de negar a través das súas prácticas a orde recoñecida e a orde normativa da propia cidade. É dicir, igual que no tempo estacional temos un momento que nega
a orde establecida, chamada entroide, non? A efectos de espacio, a cidade precisa deso. E tamén precisa de referencias e modelos que en algún momento o papagallo tivo ou que se deron en algún momento do papagallo e que a mí me parece que o seguinte traballo, o traballo polo que temos que seguir facendo memoria do papagallo é facer facer indagación dese momento porque no papagallo tamén se ensayaron algúns modos de outro xeito de vivir, de outro xeito de convivir, non? E de outras relacións que a cidade afogaba e non permitía máis abades das súas ruas. Xa, certo. Outro motivo máis, imagino, de por que a cidade no seu momento, pois, expulsou todo eso, non? Expulsou o diferente. Pero, bueno, eu creo que é importante que aprendamos efectivamente, e por eso é tan importante esta exposición, que aprendamos do que foi o papagallo e de como se fixo desaparecer para non repetir ese tipo de erros, non?